Bos días. Saúdo a quen nos acompaña hoxe na tribuna, tamén a todos os deputados e deputadas. E permítame que antes de entrar no que será desenrolo do orden do día, comparta con vostedes pois un recordo para o Papa Francisco, un home humilde, xeneroso, cercano, sobre todo cos máis necesitados, e tamén cun gran sentido de ironía en positivo, que lle facilitou moitas cousas á xente. Descanse en paz. Moitas gracias. E ahora entramos na orden do día. Neste caso, pois, xustifican inasistencia ou delegan a emisión do seu voto. Neste caso faino Enrique Barreiro Sánchez, que o fai no deputado don José Alberto Pazos Couñago, e doña Iria Taibo Corsaniego, que o fai na deputada doña Ana, na súa portavoz doña Ana Belén Pontón Mondelo. O punto único é debate anual sobre a política xeral, comparecencia do señor presidente da Xunta de Galicia para informar e debater respecto da situación política da Comunidade Autónoma de Galicia. Para ello ten a palabra o presidente da Xunta, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas gracias, presidente. Señoras e señores deputados do Grupo Popular, do Grupo do BNG, do Grupo Socialista e do Grupo Mixto, convidados e convidadas presentes, medios de comunicación, galegas e galegos. Ao cumprirse un ano desde o comezo desta legislatura, creo que é un bo síntoma dunha democracia sa e vigorosa que manteñamos, como imos facer hoxe aquí, un debate de política xeral. Para que? Pois para facer balance de todo o logrado, que é moito, para analizar o escenario actual e os seus retos e para aprofundar no noso proxecto de futuro con propostas. Desde o principio desta sesión, señorías, quero deixar claro que está a miña man, a nosa man tendida para enriquecer a folla de ruta dun goberno que é o goberno de toda Galicia. Todas as achegas constructivas que xurdan nestas dúas sesións serán escoitadas e valoradas, por suposto, e ogallá que cheguemos a consensos. <clears throat> Cando o mundo máis padece os efectos do dogmatismo, da soberbia, da cerrazón, máis convencido estou de que Galicia debe conducirse dende o pragmatismo, dende a humildade, dende a apertura e dende o sentidiño. O que funcione ten que seguir aplicándose e o que non debe cambiarse. Así votan os galegos normalmente e así debemos actuar nós que os representamos. Creo que é a mellor forma de acertar nun escenario que está dominado polas incertezas máis que nunca e das que, por suposto, Galicia non pode abstraerse. A día de hoxe é certo que ninguén sabe como vai se resolver a guerra comercial que tantos titulares deu durante as últimas semanas. É imposible saber con exactitude que hai de amago e que hai de realidade en todo o que estamos vendo. Pero o que é seguro é que vai ter un impacto sobre a nosa economía e, polo tanto, tamén sobre as nosas vidas. Hai unha semana reunímonos cos sectores máis expostos a estas incertezas e lles trasladamos que nos comprometemos a dotarlles de liñas de liquidez e de asesoramento para diversificar e abrir novos mercados, para axudalos cando máis o necesitan. Hoxe anúnciolles que a Xunta xa ten un equipo específico analizando o posible impacto desta guerra comercial nas cifras macroeconómicas de Galicia. Ímolo facer dende o Instituto Galego de Estatística, que desde hai unhas semanas está adscrito á Oficina Económica da Presidencia da Xunta de Galicia, precisamente para ter esa visión estratéxica e poder facer propostas de carácter executivo. Así poderemos contar coa información necesaria para perfilar a curto, a medio e tamén a longo prazo a reacción que ten que ter a nosa comunidade ante este novo escenario e que, por suposto, tamén debe ter unha coordinación a nivel nacional e a nivel europeo. Calquera paso en falso pode saírnos moi caro, por eso hai que ser moi cuidadoso e moi riguroso. As exportacións a día de hoxe son un dos principais motores da nosa economía. Levamos 10 anos consecutivos, coa única excepción do ano da pandemia, batendo récords. No ano pasado, no 2024, rachamos un teito histórico, 31.000 millóns de euros en vendas ao estranxeiro, nada máis e nada menos. Por lo tanto, as exportacións galegas medraron 16 veces máis que o que medrou o conxunto exportador en España. E as importacións mantivéronse estables, polo que a nosa balanza comercial é cada vez mellor. E creo que isto é moi importante e temos que facer o posible para conservalo. Esta orientación ao exterior é a que confire ao modelo galego, o noso modelo, un plus de solidez en comparación con outros crecementos económicos que tamén se dan, pero que se sustentan moito máis fundamentalmente no gasto público. O noso non. E esta estrutura económica, a estrutura económica de Galicia, non é unha debilidade, senón unha fortaleza, e agora vese máis que nunca. Dito de outro xeito, perante as dúas alternativas que existen ante este escenario tan complicado, a primeira, repregarnos sobre nós mesmos, e a segunda, reafirmarnos na nosa orientación exterior, creo que todos deberíamos estar de acordo en que hai que elexir a segunda. A apertura é a opción máis coherente coa nosa identidade e tamén coa nosa historia. Galicia foi sempre un país con mirada longa. Un país con mirada longa dende a nosa privilexiada posición como balcón atlántico e como última parada de Europa antes de cruzar o charco cara a América. Señoría, pecharnos en nós mesmos sería, entre outras cousas, traizoar a memoria de centos de miles de galegos que gravaron o nome da nosa terra por todo o mundo. E por iso, ante o novo escenario internacional, Galicia debe responder, como dixen antes, con prudencia, por suposto, pero xamais con medo. Quedarnos temerosos e empequenecidos no noso recuncho do continente non nos axudaría en absoluto a prosperar, todo o contrario. E por isto, en coherencia con todo o que acabo de dicir, imos aproveitar a nosa posición nas institucións europeas. A presidencia da Eurorrexión, que conformamos xunto ao norte de Portugal, do que agora mesmo son presidente de turno, ou a vicepresidencia que tamén ostento do Comité das Rexións. Aproveitaremos estes foros para levar a voz de Galicia a todos os recunchos onde poidamos chegar. Hoxe, máis que nunca, señorías, é o momento de pensar Galicia en grande. É o momento de perfilar un proxecto de país en positivo, con optimismo e con ambición, tamén con realismo e con prudencia, pero con optimismo e con ambición. Non podemos quedarnos nun acomodaticio non a todo, que é o primeiro paso normalmente para ser irrelevantes. É o momento tamén de apostar polo que funciona e aprender da experiencia das nosas e dos que o fan ben. E non de abrazarnos a vellos dogmas que hai moito que perderon a súa validez, aínda que algúns non se den conta. Pensar Galicia en grande nunha Galicia calidade significa sacudirnos complexos e confiar en que os nosos fillos e netos poden vivir mellor do que nós vivimos. Pero para que iso sexa realidade é necesario dar pasos axeitados para que a nosa terra siga crecendo. E todo o que acontece a nivel internacional demostra que a sensatez non é algo predeterminado, nin que veña de serie. É unha escolla colectiva dos pobos. Hai pobos que o escollen e outros que non. E a nosa terra creo que leva moitos anos elixindo sentidiño e estou convencido de que esa vía é a que nos vai permitir acadar a mellor Galicia da nosa historia. Para eso traballamos. Galicia pensada en grande. Ese é o obxectivo e o noso pobo é capaz. E para iso son necesarias moitas cousas. O primeiro, seguir profundando no autogoberno. Defender os intereses de Galicia depende en moitas ocasións de contar con un centro de decisión forte e autónomo, incardinado noutros ámbitos territoriais, pero forte e autónomo. Esa foi a idea dos galegos que, aproveitando os ventos de cambio da transición democrática e as oportunidades que se abrían, comenzaron a construción das institucións autonómicas hai xa moitos anos. Señorías, decidir é poder e autogoberno é a mellor garantía de que os poderes públicos teñan sempre a Galicia como o seu norte. Creo que isto é sempre importante, pero especialmente nun momento no que parece que o Goberno central ten prioridades moi distintas do interese xeral ou polo menos moi distintas en moitos aspectos dos intereses de Galicia. A honra que supón para mí ser presidente e a responsabilidade só ten sentido se podo contribuír a mellorar a vida dos galegos. E desde esa mesma lóxica, Galicia ten que ampliar os marcos do seu autogoberno naqueles campos onde sexan útiles, onde poidamos axudar o noso pobo. Un autonomismo útil. Un autonomismo que non busque competencias simplemente polo feito de buscalas, por encabezar algún tipo de ranking e nada máis, nin por competir con ninguén. Non se trata diso. Un autonomismo ten que buscar competencias para exercelas naqueles ámbitos onde, como decía, creemos que pódense dar solucións que agora mesmo non se están dando dende o goberno central. O mellor exemplo, o litoral. Hai apenas 2 semanas formalizamos no Pazo de Raxoi a transferencia da xestión do litoral. Creo que unha desas ocasións onde o adxetivo histórico, que moitas veces úsase moi alegremente, aquí sí que pode usarse con toda a propiedade, non queda grande. A disposición contemplada no artículo 27.3 do noso Estatuto de Autonomía materializouse por fin, case 45 anos despois de que fose redactada. E agora Galicia vai ter plenas competencias sobre 1,6 millóns de hectáreas do noso litoral. A comunidade autónoma con máis quilómetros de litoral vai poder xestionala de seu. Gustaríame facer aquí, diante de todos os parlamentarios e parlamentarias, un pequeno repaso de todo o proceso que vivimos ata culminar esta moi pelexada transferencia. Quero facela primeiro en aras da sinceridade e a claridade, que se saiba o que pasou, e tamén para previr actitudes similares no futuro. Recordo, primeiro, cando a lei do litoral avanzaba a súa tramitación dentro da Xunta, hubo un alto cargo do Goberno central que dixo que era unha declaración de independencia. Non calificou a lei, calificouse a sí mesmo e probablemente tamén o goberno do que formaba parte. Ninguén lle desmentiu. Despois, cando xa fora aprobada aquí no Parlamento de Galicia, unha ministra chamoume un día por teléfono, para comunicarme que acababa de rematar o Consello de Ministros e que presentaban un recurso ante o Tribunal Constitucional, sen comunicación previa, sen abrir antes nin siquera un proceso de negociación. Teño que dicir que sempre durante todo este proceso botei en falta un apoio por parte da oposición. Nunca chegou, sí que sentín o da sociedade civil galega, o dos interesados, empresas particulares, persoas que creían que isto era bo. E eu iso agradezo moitísimo. A Xunta defendía que a lei litoral encaixaba plenamente dentro da Constitución e así o ratificou o Tribunal Constitucional. É certo que tivo que pasar despois un ano para que o goberno materializase o traspaso. Polo medio pasaron outras comunidades autónomas que tiveron moito máis fácil, non tiveron que pelexar o que sempre se lle obliga a pelexar a Galicia. Señorías, teño que dicir unha cousa, se eu estivese na oposición, tería estado no acto oficial de traspaso. Por compromiso co autogoberno, por coherencia e por responsabilidade institucional. A ausencia dos voceros da oposición no Pazo de Raxoi foi a culminación, hai que dicilo, da súa ausencia durante toda esta batalla política e legal. Isto tamén quedará para a historia, señorías. Tamén quedará para a historia. Pero, señora Pontón, señor Besteiro, Partido Socialista de Galicia, Bloque Nacionalista Galego, con ou sen vostedes, Galicia ten un plan para o seu litoral e vaino levar adiante. Xa estamos a traballar con moitos sectores, con moitas persoas e entidades interesadas nas primeiras medidas, sin esperar siquera a que a transferencia sexa efectiva o 1 de xullo. No eido normativo, por exemplo, faremos un procedimento unificado para todas as autorizacións e permisos que son necesarios para vivir e traballar no litoral. Reducir o papelamen, tempos de espera o mínimo posible, todo iso ímolo facer, porque se pode facer agora que temos a competencia. No eido cultural imos aprobar de xeito inmediato o primeiro catálogo do patrimonio do litoral para dignificalo, preservalo e difundilo, é moito e necesita estas accións. No ámbito da mobilidade, a Xunta está planificando xa unha rede de sendas que vai conectar o litoral galego dende o norte ata o sur, dende Ribadeo ata a Guarda, unindo e homoxeneizando tramos que xa existen e facendo outros novos. Un litoral. Unha senda por todo o litoral galego. E no eido económico faremos unha guía para a integración dos establecementos hostaleiros do litoral que poden e deben contribuír a unha costa harmónica a nivel paisaxístico. Nese documento vai haber orientacións para que a estética destes locais sexa coherente entre sí e coa paisaxe. O litoral é para desfrutalo e respetalo. Temos un enorme tesouro donde hai persoas e pode convivir, que as persoas vivan, que as persoas poidan xenerar recursos económicos, que teñan riqueza e conservar o litoral. E faremos un programa para recuperar e rehabilitar edificacións valiosas a nivel arquitectónico, histórico e cultural, que agora mesmo son puras ruínas. Poden ter un aproveitamento e contribuír ao desenvolvemento das zonas onde se atopan, e hai moitos emprendedores, moitas personas novas que lles gustaría e que supoño que enseguida serán calificados por os de sempre de especuladores. Eu reivindico que se cree riqueza en Galicia e que a xente poida crear riqueza. Señorías, autonomismo útil, competencias para exercelas, poder para servir. E este gran paso para o autogoberno que foi as competencias do litoral ten que seguir hai un camiño cara ao futuro. Hai outras competencias que se poden exercer mellor dende o ámbito autonómico. Imos traballar por elo. Por exemplo, a xestión compartida das alertas meteorolóxicas. Vimos, por desgracia, o importante que era un bo funcionamento coa recente dana de Valencia. Polo tanto, hai que combinar as capacidades da AEMET, que as ten, e as fantásticas e contrastadas capacidades de Meteo Galicia, e que se combinen e presten un servicio óptimo. Polo tanto, pediremos que así sexa, igual que se fixo noutras comunidades autónomas. En segundo lugar, imos seguir reivindicando algo que a estas alturas non debería ser necesario reivindicar xa. O rescate da concesión da AP9 e a súa transferencia a Galicia. Malia as bonificacións en vigor, as últimas que foron aprobadas, a autoestrada do Atlántico sigue sendo un 6,5% máis cara por quilómetro que as vías da peaxe autonómicas, mentras que a súa concesionaria obtén beneficios récords que demostran que hai moita marxen de actuación. É necesario que o Goberno central faga unha reflexión moi sinxela e moi evidente. É razoable que gaste cada exercicio máis de 84 millóns de euros en bonificacións cando, segundo os cálculos dos técnicos, os cálculos ben feitos, con 2.400 millóns de euros podería recuperarse a concesión. Que pasaría se esta situación se estivera dando noutra comunidade autónoma que todos temos na cabeza? Galicia xa marcou o camiño a seguir. O ano pasado aprobamos o rescate de catro autoestradas con peaxe en sombra. Simplemente hai que seguir por ese camino, hai que ter vontade política e hai que tomarse en serio a Galicia. O rescate ou a transferencia, ou mellor, primeiro rescate, despois transferencia é o que hai que facer. É insultante, señorías, seguir escoitando promesas incumpridas de gratuidade lanzadas alegremente ao aire en campaña electoral e, dende logo, o que é insostible é esta situación de bloqueo político absoluto máis de 40 demoras solo nesta legislatura no Congreso dos Diputados, mentras os cidadáns soportan cada ano vía impostos ou peaxes máis gastos para pagar a AP9. E en terceiro lugar, imos reclamar que se transfira á nosa comunidade unha competencia que neste momento faise moi urxente, a xestión dos permisos de traballo. Xa teñen noutros lugares de España. Hai unha falta de man de obra que atenaza a moitos sectores productivos e, polo tanto, é necesario activar un procedimento exprés, rápido, útil, que permita que as persoas de fóra da Unión Europea poidan traballar en Galicia con todos os papeles en reglas. Se o Goberno central estivera xestionando esta competencia axeitadamente, ao mellor non era necesario pedila, pero é evidente que non. E todos o sabemos, e todos vemos mostras diarias. Polo tanto, eu propóñolles hoxe aquí, neste debate, que o Parlamento de Galicia solicite a transferencia vía lei orgánica das competencias de execución da legislación laboral en materia de autorización de traballo dos inmigrantes. Que o solicite este Parlamento. Incluindo as competencias necesarias para a xestión das políticas activas de emprego. Que favorezan a súa plena inserción laboral como persoas de pleno dereito que teñen que ser. Señorías, esta é unha proposta que virá a este Parlamento, téndolles a man hoxe neste debate para acadar un acordo. Sería moi positivo para que Galicia teña esa capacidade de autorizar rapidamente que os estranxeiros que queiran asentarse aquí para traballar poidan facelo de xeito sinxelo. Solucionarlles a súa vida e solucionar tamén a vida de moitos empresarios que necesitan que eses postos de traballo, esas vacantes que teñen ahora mesmo, sexan cubertas. En cuarto lugar, non hai que esquecer que hai máis de 3 anos o Goberno central, como tantas cosas que comprometeu e despois esqueceu, comprometeu para Galicia a coxestión do ingreso mínimo vital. O noso interese sigue estando sobre a mesa, o desinterese do Goberno central en cumprilo tamén. Polo tanto, rachemos con esta situación. Queremos garantir que esta prestación estea vinculada coa inserción laboral das persoas que o reciban. Eu entendo o obxectivo, e creo que deberíamos entendelo todos así, o obxectivo das axudas de inclusión social non para ser recibidas a perpetuidade, o contrario, todo o contrario, que os beneficiarios consigan saír canto antes da necesidade de ter estas axudas e poidan desenvolverse por si mesmos. E por eso queremos facer esta coxestión. Por tanto, señorías, sen dúbida, todo isto vai necesitar da colaboración do Goberno central, non podemos facelo solos. E é desexable ter unha relación o máis fluida posible co Goberno central, por suposto. Eu son o primeiro, fixen outro día cando por fin rematou toda a sinsentido que hubo que facer para conseguir a xestión do litoral, en recoñecer que ao final, aínda que tarde, mal e arrastro, cando as cousas se fan, hai que recoñecer que polo menos se fan. Polo tanto, se existe esta correspondencia, este goberno será o primeiro en recoñecelo. Porque ademais resulta moi difícil entender que mentras outras comunidades que non necesito mencionar, se lles tolera todo, se lles aplaude todo, todo o que queren é concedido, nós teñamos que acudir a unha comisión bilateral que nos plantexe o Goberno central para pelexar por cousas tan evidentes como a valoración da discapacidade, que sexa máis útil, máis rápida, máis áxil para os galegos, para poder implantar o retorno social das enerxías renovables, a repotenciación que se sume á máxima produción enerxética co mínimo impacto paisaxístico posible, pois todo isto non lle parece ben ao Goberno central, todo isto hai que pelexalo nunha comisión bilateral. Ou as medidas para incrementar a oferta de vivenda, non é normal que todo isto se nos discuta a nós sempre. Por tanto, insisto en que gustaría meter unha relación máis fluida co Goberno central, pero tamén isto pasa porque o Goberno central cumpla con Galicia. E, dende logo, quero deixar claro unha cousa. Se eu teño que escoller, se o meu goberno ten que escoller, se a maioría dos galegos, entendo, teñen que escoller entre defender o interés de Galicia ou quedar ben cos ministerios, está claro o que imos escoller sen ningunha dúbida. Sen ningunha dúbida. E, señorías, non esquezamos que para que a Administración autonómica de todos os galegos poida exercer estas competencias, as que poidan seguir vindo, con todas as garantías, é necesario dispoñer e reforzar as persoas que permiten que cada día toda a Administración funcione, os empregados públicos, tan inxustamente vilipendiados por vostedes ultimamente, señores da oposición. Ao longo desta década, a Administración vai profundar nun proceso necesario de remuda xeracional. Xa comenzou. Desde que no 2020 se incorporasen máis de 17.500 novos profesionais entre 2020 e este ano imos seguir, imos convocar 4.670 novas prazas para seguir revitalizando, para seguir rexuvenecendo, para seguir engrasando a maquinaria da Xunta de Galicia e dos servicios públicos que dependen delas. E tamén, por suposto, continuaremos modernizando a administración xudicial na parte que depende de nós, para facilitar o traballo de profesionais imprescindibles. Se funciona a xustiza, funcionan outras moitas cousas, e que a atención que se presta á cidadanía, ao xusticiable, sexa óptima. En esta liña irán os avances cara á nova oficina xudicial, se vai implantar, ou a simplificación, por exemplo, dos trámites para as parellas de feito. E non olvidemos tamén unha parte fundamental da vertebración de Galicia, señorías, que son os concellos, os nosos 313 concellos. Por traxectoria e por convicción, eu defendo o municipalismo. É fundamental, e o municipalismo que colabora coa Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia que colabore cos concellos, ese é o camiño. Por lo tanto, avánzolles que xa neste ano empezaremos a tramitar unha nova lei de administración local de Galicia para, precisamente, reforzar esta colaboración, entre outras cousas, entre a Xunta e os concellos. Unha nova lei que condensará nun só texto moitas cousas, pois moitas disposición que antes estaban dispersas, pois nada máis e nada menos que en cinco leis. Unha lei que vai incorporar as novidades dos últimos anos en materia de administración electrónica, transparencia, innovación, que é necesario incorporar e que os concellos teñan regulados legalmente, e unha nova lei que nos sitúe á vangarda das regulacións autonómicas en materia de réxime local. Hai que abordar as problemáticas que están enriba da mesa. Unha fundamental, por poñerles un exemplo, a delimitación dos municipios máis afectados polo reto demográfico, que son moitos, os pequenos, basicamente. Moito se fala das cousas que hai que facer, pouco se fai. O Goberno central fala moito desto, non fixo a día de hoxe absolutamente nada. Por lo tanto, nós temos que actuar. Xa anuncio que, entre outras cousas, esta lei vai crear un réximen especial para os concellos en risco de despoboamento, con actuacións en plans específicos e con dotación orzamentaria para levalos a cabo. Será un refrexo máis do apoio da Xunta de Galicia aos concellos que este ano, por certo, en transferencias económicas específicas, bateu un récord con 644 millóns de euros. E, señorías, falando de financiamento, por suposto, hai que falar do financiamento autonómico. Aquí, Galicia xógase moitísimo. Hai que seguir defendendo esa alianza con outras comunidades autónomas para poñer en valor o que nos interesa. O que nos interesa é que no financiamento autonómico se teña en conta a dispersión, o envellecemento da poboación, o sobrecuste que isto implica para as administracións públicas, en definitiva, o custe efectivo de prestar os servicios. Esta mesma semana mantivemos unha reunión técnica, así a calificaron eles, co Goberno central. Deixamos as cousas claras, de nada sirve non ser claro, de nada sirve perder o tempo en cuestións tan importantes como esta. Dubido que haxa un só galego ben informado, polo menos, que a día de hoxe crea que a mal chamada condonación da débeda autonómica é unha decisión que se toma pensando nos intereses da nosa terra, nos intereses de toda España e non nos intereses concretos das comunidades autónomas de sempre. A mutualización da débeda, porque iso é, vamos a chamalo polo seu nome, non supón máis fondos para mellorar os servicios públicos. Non, non veñen fondos a maiores. Un novo financiamento autonómico sí que permitiría iso. Por iso aí sí que nos xogamos moito. A mutualización da débeda non supón a súa desaparición ou que Galicia se esqueza dela, en absoluto. Simplemente cambia de mans das comunidades autónomas, especialmente das máis apalancadas, das que máis cartos deben, pois vai ao conxunto dos españois e, polo tanto, tamén os galegos, que pasamos a deber, de repente, 600 millóns de euros máis de 223 euros por galego. E isto non é xusto, señorías. Galicia mantivo estes anos tan difíciles as contas saneadas a base dun principio elemental. Sentidiño nas contas, non gastar o que non se ten, prever que o que se pide hai que devolvelo. Eu comprendo, todo o mundo comprende que é moito máis política, moito máis sinxelo, perdón, facer determinados tipos de política cando se xestiona sin control, cando consideras que xa virán outros a pagar o que gastache sin a máis mínima contención. Isto é o que pensan algúns e isto é o que temos que sufrir outros. Un dato moi ilustrativo. No 2024, que era ano electoral, Galicia reduciu o seu endebedamento en 234 millóns de euros. Volvimos aos niveis de endebedamento do ano 2012. Neses mesmos 12 anos donde nós reducimos a débeda, a Administración Xeral do Estado, polo tanto, a Administración de todos, e tamén dos galegos e galegas, incrementou a súa débeda en 567.000 millóns de euros. Claro, ante esta situación e con medidas como o reparto entre todos da débeda de algúns, o Goberno central, entre outras cousas, o que está logrando é o sinsentido de que a xestión razoable sexa unha xestión a perseguir, unha xestión castigada. Todos os incentivos e premios, todas as esperanzas de mellora Vanse para as comunidades autónomas que xestionaron peor. Señorías, que país queremos construír cando se recompensa a quen o fixo mal e penalizamos a quen o fixo ben, a quen o fixemos ben? Isto non é ningún bo augurio para ter unha economía sólida. E necesitamos, e queremos, e creo que en Galicia temos unha economía sólida. É unha boa marcha de economía senta os cimentos para que un país funcione. Isto é así, e isto entende todo o mundo. Outra cousa é que algúns non o queran recoñecer. E por iso é tan importante poñer en valor as cifras que Galicia está experimentando día a día, mes a mes, ano a ano. Gracias ao esforzo de moitísima xente, gracias ao esforzo de traballadores, de empresarios, gracias a unha xestión pública con sentidiño, hoxe hai cifras das que podemos presumir. O PIB per cápita de Galicia é o que máis creceu en toda España dende o ano 2009. O paro en Galicia está en mínimos históricos, caeu un 7,6% nos últimos 12 meses e mantemos o diferencial co conxunto de España, diferencial a favor de Galicia. Hoxe están cotizando á Seguridade Social preto de 50.000 galegos máis dos que o facían no ano 2009. Galicia é a segunda comunidade na que máis creceron os salarios neste tempo, 7 puntos por riba da media nacional. E como xa dixen anteriormente, as exportacións siguen afortunadamente batendo plusmarcas e tirando en gran parte da economía. E todas estas cifras que ditas en abstracto son solo cifras, hai que poñelas en conexión coa vida cotiá dos galegos, co seu día a día. Non é o mesmo ter estas cifras que ter cifras moito peores. Estas cifras teñen consecuencias positivas, sobre todo o tecido social. Significa que cada vez hai máis persoas contribuindo ao progreso de Galicia e que a riqueza que xeran pode financiar a mellora dos servicios públicos sin ter que aumentar a carga fiscal. Cando a economía vai ben, sempre hai explicacións. Apostar polo talento e a formación, polo aproveitamento das nosas posibilidades estratéxicas, que as temos e cada vez máis, e tamén por unha contorna institucional, administrativa de estabilidade, favorece a creación de empresas e o seu desenvolvemento. O que non sirve de nada é atacalas e decir que teñen a culpa de todo. Os que crean riqueza deben ser apoiados e as cousas funcionan. E tamén as fórmulas de axilización e simplificación administrativa, como a Oficina Económica de Galicia, copiada por outras comunidades autónomas, está servindo para que todo isto avance. Crear novo solo empresarial barato e rápido, para poñelo a disposición dos que queren seguir crecendo, dos que queren establecerse, contribuye a que a nosa comunidade de Galicia gañe competitividade sen perder estándares laborais, sen perder calidade de vida e sen aumentar a presión fiscal. Permítame que tamén entre en cuestións concretas, nunha fundamental que constituíu, polo menos estas últimas semanas, o monotema da oposición. Estou falando da creación dunha fábrica de fibras textiles sustentables en Palas de Rei. Señorías, imos falar claro, o orixe deste proxecto está nunha pregunta clave. Como conseguir, ou máis ben como evitar que máis da metade dos eucaliptos que se plantan, medran e se cortan en Galicia sexan transformados fóra da nosa terra? Pechar o ciclo productivo da madeira para que cada euro, dende o principio ata o final, quede en Galicia. Este é o plantexamento. A partir de aí vén toda a demagoxia que se queira. E ademais teño que dicir unha cousa, na Unión Europea, en xeral, e dende logo en Galicia, a suposta batalla que algúns queren plantexar entre protección do medio ambiente, da contorna e desenvolvemento económico, aquí está perfectamente resolta. Está resolta porque hai procedementos públicos pautados, exixentes e absolutamente controlados e controlables. Tres procedementos garanten que calquera iniciativa que quera asentarse nun territorio, no noso territorio, cumple coa legislación ambiental máis estricta. E é así, sobre todo, e volvo a dicilo, porque temos unhos técnicos, unhos funcionarios de primeirísimo nivel aos que vostedes lles faltan o respeto continuamente. E hai que dicilo outra vez. Aquí, señorías, aquí o verdadeiro debate, o que temos que plantexarnos, non é outro que industria sí ou industria non. Emprego sí ou emprego non. Investimento sí ou investimento non. Progreso sí ou progreso non. O que non se pode é ser tan demagóxico como para decir que temos que ter o mesmo tecido industrial idílico que no século XIX. E que, ao mesmo tempo, a xente non marche a traballar porque aquí non hai as oportunidades económicas das industrias do século XXI. Eso é o que hai que plantexarse. Existe en Galicia unha oposición, nunca mellor dito, que se opón a todo, oposición frontal, unha claramente e outra ás veces vergoñosamente medio pensionistas, pero ao final son o mesmo. Conforman un sistema que está en contra de todo. En contra, por suposto, dunha industria de fibras téxtiles, pero tamén en contra dunha empresa gasística galega, en contra dos parques eólicos en terra, en contra dos parques eólicos no mar, en contra das centrais hidráulicas, en contra da minería, en contra do turismo, en contra de todo. A pregunta que cómpre facer, e eu fago ben en alto, ben claro, é, señorías, vostedes de que están a favor, señorías da oposición? De que están a favor? E o máis grave é que non é que non propoñan unha alternativa, que nin se molestan, é que deixan a nosa terra sen alternativas para prosperar, alternativas que aproveitan outros. Xa alcume dos do non, que con tanto esforzo e con tanto mérito gañou o Bloque Nacionalista Galego, indudable que son os campeóns en eso, ahora empeza a estar un pouco disputado polo Partido Socialista, e isto non é crítica, é crónica, eh? Con eses vaivenes que ao final o que consiguen é deixar a Galicia sen financiamento. Veremos donde vai todo ese financiamento que se lle nega a Galicia. En todo caso, noraboa, señores da oposición. Demostraron ser moi eficaces en que non veñan cartos a Galicia. Veremos se o son para todo o contrario, para que veñan cartos a Galicia. Veremos se o son. Neste momento hai moitos ollos pousados en nós. Hai moitos emprendedores potentes e outros non tan potentes, pero todos pendientes de ver se a nosa terra se acaba convertendo nun lugar hostil para investimento e a creación de emprego. Nese caso terán moi claro, irán onde isto non sexa así. Eu por iso lle reitero que a Xunta de Galicia, eu mesmo, o meu goberno, vai ser firme. Calquera proxecto que non cumpla coa normativa non será autorizado, pero calquera proxecto que cumpla será benvido porque contribuye ao desenvolvemento da nosa terra e non imos tolerar que os que levan anos intentando expedir títulos de bos e malos galegos, agora resulta que encima sexan os que dan as bulas de boas e malas empresas. Non o imos tolerar. Eso téñano clarísimo. É moi revelador. É moi revelador, señorías, que a día de hoxe, e queda apenas un ano para cumprir o prazo dobrado do 26 dado pola Unión Europea, haxa 18.260 millóns de euros de fondos europeos para a industria aínda guardados nos caixóns dos ministerios. É moi significativo que o Goberno central o único que faga, en vez de distribuílos, crear riqueza con eles, como dixo que iba a facer, como tiñamos esa enorme oportunidade, gasta todos os seus esforzos en intentar prórroga tras prórroga, en vez de executar, e en afanarse sobre todo en buscar pretextos para non financiar os proxectos industriais galegos que cumpren coa normativa. E é moi significativo esa vara de medir medioambiental que se aplica en outras partes de España e a que se aplica aquí. Xa ocorreu nos últimos meses, hai indicios de que volva a pasar. Financiamento sin ningunha exixencia ambiental, todas as exixencias ambientais para Galicia. O que non pode ser é que si cumprimos esas durísimas condicións, aínda así se nos negue todo. Porque en Galicia, con declaracións de impacto ambiental xa aprobadas, se nos exixe o que non se exixiu en proxectos que non as tiñan nin empezadas e que tuveron asignacións directas de centos de millóns. Por suposto, fóra de Galicia por suposto, nas comunidades autónomas que lle interesaban ao Partido Socialista. Por iso, vou máis alá. Aquí o debate ten que ser, ao final, si existe compromiso con Galicia ou non existe. Desde logo non podemos tolerar discriminacións nin exclusións que están baseadas ao final en excusas indefendibles. Eu vou seguir reivindicando que a industria galega reciba o apoio que o goberno ten que darlle, que estaba comprometido. E, polo tanto, non podemos admitir discriminacións con fondos europeos. E por iso, señorías, lles avanzo que imos reclamar ao goberno que destine de xeito directo deses miles de millóns que están sin gastar e que acabarán perdéndose, o que a Galicia lle corresponde estrictamente. Xa non pido tratos privilexiados como se dan outros, o que nos corresponde exactamente, o 6% deses máis de 18.000 millóns de euros, que os podamos xestionar, xa que o Goberno central non é capaz que podamos nós crear riqueza aquí. O Goberno aí vai ter oportunidade, cando fagamos a petición, de demostrar o seu compromiso con Galicia. E, señorías de oposición, vostedes de ver, como lles decía, si son eficaces traendo cartos a Galicia. Non traendo, son os máis eficaces do mundo. Xa o veremos. Eu, dende logo, o meu goberno imos seguir defendendo unha política económica que permita que Galicia, e pode facelo, estea á vangarda nos sectores económicos máis pusantes. Evitar que outros aproveiten as oportunidades que nós podemos deixar pasar. Non, eso non pode suceder. As novas industrias, as que crean empregos máis cualificados, os mellores pagados, empregos de calidade, de futuro, son as que nos interesan. Eu non estou aquí para vivir cómodamente, o teño clarísimo. É moi fácil estar sentado durante décadas nun escano premendo sempre o botón de non a todo e dando leccións de xestión orzamentaria cando en 25 anos non se xestionou un euro público. Eu, desde logo, eso non o vou facer. E por iso vou deixar claro outra cousa. Creo que este debate é para ser claros, eh? Para decir o que hai e para decirlle que sí aos que sempre din que non. Frente á negativa preventiva, xa estamos vendo dos de sempre, e que todos sabemos quen son, eu quero dicir aquí que a Galicia interésalle moitísimo nestes momentos, especialmente contribuir a que a Unión Europea gañe autonomía estratéxica tamén no ámbito dos minerais críticos. E, polo tanto, se o noso subsolo ten potencial para impulsar o desenvolvemento do continente europeo neste momento e, polo tanto, tamén o desenvolvemento de Galicia, Galicia vai estar aí. Na aposta por unha minería, eso sí, sustentable. Na aposta por unha minería que cumpla con todos os requisitos, que sea respetuosa co medio ambiente, pero cuxos froitos contribuyan ao desenvolvemento da nosa terra, tal e como, por outra banda, establece a Lei de Recursos Naturais que aprobamos neste Parlamento. Señorías, se a xeografía sitúanos na periferia de Europa, a xeoloxía pode colocarnos nos centro dos grandes retos estratéxicos da Unión e Galicia beneficiarse. Para iso hai que ser valiente, claro e estricto. E nós o imos ser. Os do non farán tamén o seu traballo, seguramente. E hablando de oportunidades, decía que a situación xeopolítica actual, que ten moitas ameazas, tamén ten oportunidades pa quen sepa aproveitalas. Nós temos unha oportunidade, varias, algunhas as mencionei. Outra moi importante, a que se vai plantexar no eido aeroespacial con todo o que ten que ver co gasto de defensa. Levamos anos posicionándonos, nese sector. Apostamos hai máis de 10 anos, cando era moito máis difícil ver a oportunidade, por impulsar un polo aeronáutico que tiña e ten o seu epicentro no aeródromo lucense de Rozas. Estaba enfocado naquel momento o desenvolvemento de avións non tripulados para uso civil, é verdad, pero tamén eso foi criticado, os de sempre criticaron que tampouco podíamos facer eso nese momento. Fixémolo. Pois ben, hai que decir que frente aos visionarios, os que non teñen nunca responsabilidades públicas e sempre as critican, durante estes anos o sector aeroespacial medrou en Galicia un 60%. Aquela aposta tan criticada. Hoxe xa dependen deste sector en Galicia máis de 4.200 empregos. E somos a comunidade autónoma na que máis medrou a facturación e, polo tanto, a riqueza neste ámbito. E agora, as novas oportunidades fan que teñamos diante unha oportunidade, nunca mellor dito, cun enorme potencial de crecemento. Por iso imos reorientar este polo aeroespacial. Por lo tanto, anúnciolle que durante os próximos 5 anos, contando este ano, a Xunta vai investir 180 millóns de euros nunha nova iniciativa estratéxica do sector aeroespacial en Galicia. Reorientada á seguridade e á defensa. Para que? Pois para aproveitar o vigor que xa ten este sector na nosa comunidade, o prestixio e ante a previsión de que a demanda se incremente, vaino facer exponencialmente nos vindeiros anos. Galicia estará aí a pesar das críticas que estou seguro que imos ter. A que imos adicar estes 180 millóns de euros? Pois a unha estrategia en tres piares. O primeiro piar, un programa de investimentos conxuntos no que a Xunta con empresas tractoras que xa existen e as que poidan vir, poida participar no desenvolvemento dos proxectos industriais que vanse plantexar, sen ningunha dúbida, neste eido a partir de xa. Tamén tenemos un servicio de asesoramento para que as empresas deste tecido productivo e outras que non o sexan, pero queiran reorientarse hacia o sector aeroespacial, poidan facelo dun xeito máis sinxelo. E tamén crearemos, como terceiro piar, un fondo de investimento específico para apoiar todo o desenvolvemento destas novas tecnoloxías dirixidas, eso sí, a industrias que queiran establecer ou ampliar as súas sedes ou centros de traballo en Galicia. Señorías, onte escoitábamos o presidente do goberno decir que ten un plan e unha previsión. Bueno, o presidente do goberno dicindo que unha parte do goberno, outra parte do goberno xa dixo que non estaba disposto, pero si ao final vai para adiante, que esperemos que sí, hai un plan e unhas previsións de investimento en materia de defensa. Ese plan ten que pasar, esperemos, temos os piares, espero a súa colaboración, por investimentos importantes en Galicia. Espero que así sexa, porque aquí temos as capacidades para poder facelos. Damos un paso adiante tamén en todo isto. Os cimentos xa están asentados. Por lo tanto, ser a cuarta comunidade con máis emprego en materia de seguridade e defensa nos ten que axudar a todo isto, agora que tomamos a iniciativa para reforzar a nosa posición. É unha maneira máis, como todas as demais que expliquei, como todo o resto de iniciativas de oportunidades que non podemos perder para que os galegos, especialmente os máis novos, atopen traballo aquí na súa terra. A industria, señorías, é a mellor vacina contra a emigración e nós, desde logo, imos facer todo o posible para que así sexa. E por suposto, todo este relanzamento industrial, todo este aproveitamento das novas oportunidades ás que estean máis á vangarda tecnolóxica, hai que facelo sin esquecer os nosos sectores tradicionais, os nosos sectores que sempre estiveron aí e que siguen explicando e dándolle vida a Galicia. Hai que reforzar o noso compromiso con o noso sector primario. Levamos anos demostrando que a gandería e a agricultura poden e deben ser sinónimo de futuro e, en ningún caso, un vestixio do pasado. Hai que apostar, hai que seguir apostando pola remuda xeracional. A posta en marcha do Banco de Explotacións, axudas que xa facilitaron dende o ano 2009 que se incorporaran máis de 5.000 galegos e galegas ás explotacións agrícolas de menos de 40 anos é un camiño que hai que seguir potenciando. Hai que seguir impulsando a promoción, a adaptación constante e a mellora da comercialización dos produtos do noso agro, especialmente agora, especialmente no sector vitivinícola, no que somos claramente líderes e que agora ten unha serie de retos, por eso decía antes que hai que acompañar as empresas ahora que o necesitan para que poidan seguir exportando. Hai que seguir fomentando innovación no sector primario. Hai que seguir impulsando proxectos piloto que permitan desenvolver novos produtos, prácticas, procesos, tecnoloxías que están se implantando a moita velocidade no sector agrícola, gandeiro, forestal, todo iso hai que apoialo. Estamos investindo cada ano máis de 50 millóns de euros en mellorar a vertebración da terra agraria. É un problema para Galicia, polo tanto, hai que abordalo. Hai que facer investimentos non só para mellorar infraestructuras, camiños rurais, pasteiros, regadíos, hai que seguir avanzando en un proceso complexo na contación parcelaria, hai que seguir impulsando a nova figura dos polígonos agroforestais. Xa logramos ordenar 23.000 hectáreas dende o ano 2020 e estamos avanzando en outras 113.000 que irán culminando pouco a pouco nos seguintes meses. Por lo tanto, queremos seguir por este camiño que nos levou, entre outras boas cifras, a incrementar nun 16% a produción de leite e nun 20% a de viño no que levamos de década. Por iso lles anuncio que Galicia porá en marcha unha rede de centros de innovación agroalimentaria no medio rural. Para que? Para asesorar as iniciativas empresariais que multipliquen o valor engadido do que se produce en Galicia. E así seguir avanzando, especialmente coa xente nova. E, dende logo, se falamos de sector primario, hai que falar, señorías, do noso mar, a nosa riqueza. A Xunta ten que seguir traballando para despexar as incógnitas e aproveitar as enormes potencialidades que sigue tendo. Hai que seguir traballando da man dos científicos, da man do sector, hai que seguir desenvolvendo o plan de competitividade e sustentabilidade do marisqueo en Galicia para impulsar a súa productividade, a súa rendabilidade, para ver por qué se están producindo mermas en determinados lugares, en determinados produtos, para mellorar todo iso. Estaremos tamén moi presentes nas institucións europeas, agora máis que nunca, para que se trate con xustiza a primeira potencia rexional pesqueira do continente, que somos nós. Xa tivemos un avance importante, un comisario de pesca, un comisario de pesca, un comisario de mar específico na Comisión Europea, que antes non existía. Existía ese comisario a tempo parcial de tan triste recordo. E agora hai que seguir avanzando, hai que chegar a todas as instancias europeas para protexer a nosa conserva ante un hipotético acordo de libre comercio con Tailandia. Nun mercado globalizado non sería nin xusto, nin comprensible, nin admisible que os nosos productores, que teñen un elevadísimo nivel e unha elevadísima calidade técnica recoñecida en todo o mundo, por eso exportan tanto, unos enormes estándares laborales e medioambientais, se visen penalizados frente a rivais que non cumpren todo iso. Que se algo estamos aprendendo estes días é a importancia de contar con autonomía en todos os aspectos, tamén autonomía e soberanía alimentaria. Agardo que aquí teñamos a colaboración do Goberno central nesta defensa do noso sector conserveiro. E en paralelo, por suposto, hai que seguir traballando aquí internamente, hai que seguir concienciando a poboación sobre a importancia de que os produtos do mar sexan unha parte fundamental que o son de calquera dieta equilibrada e saludable. Estamos asistindo con enorme preocupación, señorías, ás cifras que revelan que o consumo de peixe está en caída libre en toda España, tamén en Galicia. Hoxe en día sitúase nos 18 kilos por persona e ano, hai pouco máis dunha década estaba en moito máis, máis de 27. Por economía e por saúde é unha mala noticia. Levamos anos insistindo ao Goberno central coa calada por resposta para que tome unha medida que tería, sen dúbida, un efecto directo inmediato sobre o consumo, que é, ni máis ni menos, que é algo que é moi entendible, reducir o IVE do 10 ao 4%, consideralo un alimento básico. Atopámonos co silencio, coa incomprensión ata o día de hoxe, coa inacción. Seguiremos reclamando, pero ademais de reclamar hai que facer algo. E aparte de seguir promocionando, divulgando os beneficios do consumo dos nosos produtos pesqueiros dos galegos, imos tomar unha acción directa. Imos lanzar un bono para estimular o consumo de peixe fresco. Vai estar dotado con 50 euros, vai chegar a 50.000 consumidores. 2,5 millóns de euros ao longo de 10 semanas para animar a xente a que volva a comer peixe, para que volva a recuperar ese hábito. Ves algunha risiña na oposición, con esa risiña desdeñosa, de quen todo sabe e lles parece que non hai por que facer nada destas cousas e que a que nos dedicamos. Miren, eu xa sei que é un xesto sinxelo, dende logo é moito máis eficaz que mirar para outro lado cando lle pedimos ao goberno que vostedes apoian que faga algo. Non fai absolutamente nada. Por lo tanto, imos facer isto. É simbólico, sí, é eficaz. Bueno, tamén, 50.000 consumidores, 2,5 millóns de euros. Pero sobre todo manda unha mensaxe que ten que quedar claro. Para nós, para os galegos, o noso sempre vai ser o primeiro e queremos poñelo en valor, difundilo e estimulalo. E se lles provoca risiñas, alá vostedes, alá vostedes. Se falamos de sectores estratéxicos, dende logo o turismo, tan denostado por algúns, tampouco lles parece ben o turismo a algunha das súas señorías, sigue sendo un elemento fundamental de riqueza. Galicia ten que seguir sendo un territorio amable cos turistas, sempre que, e eu creo que isto pasa na inmensa maioría dos casos, veñan aquí con respeto, a disfrutar do noso patrimonio, a disfrutar de nós, pero respetándonos. Galicia como destino turístico goza dun excelente estado de saúde. 8,2 millóns de visitantes o ano pasado, o dobre de turistas que dice pronto que hai unha década. E máis de 130.000 persoas traballando directamente no sector, aparte de todos os empregos indirectos. Este crecemento vén parello, sen dúbida, a outro gran fenómeno, que é o Camiño de Santiago. No primeiro trimestre recolleron a súa credencial 56.200 peregrinos. A afluencia en Semana Santa foi altísima, incluso desafiando as condicións meteorolóxicas. Que estamos facendo? Pois preparar a seguinte gran cita, que é o Xacobeo do ano 2027. Que estamos vendo? Pois o de sempre, as bonificacións fiscais que estaban comprometidas xa dende mediados do ano pasado, que xa tiñan que estar en vigor, pois calada por resposta. Seguimos sin telas e seguimos perdendo oportunidades de patrocinio. Volvo a facerme esta pregunta: que pasaría se ese evento fora en outra comunidade autónoma que vostedes teñen todos na cabeza? Aquí, calada por resposta, non pode ser, non hai orzamento, e para outras cousas hai medidas, pero para isto Galicia se ten que aguantar. E é unha mágoa, porque todo apunta a que Galicia este ano vai bater por primeira vez a marca das 500.000 Compostelas, e eso tendo ou non tendo en conta todos aqueles peregrinos que non a solicitan. Temos medidores agora mesmo que acreditan que podíamos en realidade estar chegando aos 850 ou 900.000 peregrinos reais. Por lo tanto, hai que seguir traballando para que esta atención, esta boa atención que no eido turístico suscita Galicia, non sexa unha moda pasaxeira, como son ás veces as cousas en turismo. Galicia e o novo desenvolvemento turístico chegou para quedarse. Por lo tanto, imos consolidar esta fonte de riqueza. O turismo xa é o 10% do produto interior bruto e hai que seguir traballando para diversificalo, para desestacionalizalo, para innovar e para formar os nosos profesionais turísticos. Programa de capacitación, batería de axudas por máis de 20 millóns, todas estas son cousas inmediatas para seguir aproveitando esta oportunidade con sentidiño, esta oportunidade de creación de emprego. E se falamos de emprego, temos que decir que o noso mercado laboral está en boa forma. Así evidencian os datos, volvo aos datos. Hai que seguir sendo exixentes, sí. Hai que conformarse en absoluto, pero está en boa forma. Cando hai persoas que están no paro, á vez hai moitas empresas que non son capaces de cubrir as vacantes, ese é un motivo para non conformarse. Algo, evidentemente, está fallando. A Xunta, nas súas responsabilidades que as ten, ten que traballar para arranxalo. E por iso unificamos nunha única convocatoria todas as axudas aos autónomos, que son os que crean emprego en moitísimos casos. Seguimos depurando as listas das persoas que constan como desempregadas para que os servicios de orientación poidan centrarse naqueles que realmente están nas listas porque queren traballar. Hai que axudalos a encontrar traballo, hai que axudar aos empresarios que queren cubrir esas vacantes. Xa revisamos a situación de 60.000 persoas nestes últimos meses. Xa atoparon emprego, ese eran parados de longa duración de 60.000, 10.000 desas persoas. E máis de 93.000 persoas xa asinaron o compromiso de buscar traballo activamente e terán que facelo, teñen que facelo porque bo para eles e bo para toda Galicia. E tamén, por suposto, hai que seguir avanzando no control das baixas laborais. Un enorme problema do que algúns non queren falar, porque se nota que non falan cos empresarios. Hai que evitar que haxa persoas que estando sas non vayan a traballar. É dicir, hai que dicilo, en ocasións varias tamén por fallos na administración que hai que correxir. E, polo tanto, que estamos facendo? Pois xa revisamos a situación de 20.000 traballadores e concluímos que 2 de cada 3 estaban listos para a reincorporación deses que revisamos. E de hai unhas semanas as baixas para operacións programadas emítense xa desde o hospital, isto facilita moito a vida desas persoas, e as baixas asociadas a cancro, fracturas óseas ou coronavirus incluso poden realizarse por teléfono. Hai que ser razoables con aquelas persoas que necesitan esa razoabilidade e tamén inflexibles para conseguir que o absentismo laboral sexa algo que se encadre dentro de límites obxectivos e legais. E, polo tanto, seguir tomando medidas para o mercado laboral cada vez máis axustado exixe esforzos, pero esos esforzos redundan no tecido económico. Imos seguir afondando nas políticas de retorno, que xa supuxeron a chegada a Galicia de 36.500 persoas con raíces na nosa terra, que poden traballar aquí de xeito inmediata, moitas delas emprendedoras, moitas delas menores de 45 anos e que xa están cubrindo postos de traballo vacantes e están creando riqueza en Galicia. E tamén, por suposto, impulsaremos a formación ben plantexada, a aposta polas micocredenciais, da que Galicia é pioneira e que está sendo imitada en moitos sitios, está favorecendo que con formación de curta duración, formación moi axustada ao que se necesita, as empresas poidan cubrir as súas necesidades neste eido. Aquí, volvo a dicir, cobra un. A importancia fundamental a reivindicación das competencias ou permisos de traballo. Volvo a decir que isto é fundamental. Se o Goberno central o estivera facendo ben, non pediríamos esta competencia, pero para Galicia é importantísima. Xa teñen outras comunidades autónomas, hai que axilizar a incorporación das persoas que son necesarias, moi necesarias, en determinados postos de traballo, persoas que están aquí, que teñen dereito a traballar, a iniciar unha nova vida. E eu agardo, sinceramente, que non haxa problemas. Primeiro, porque non sería entendible volver a repetir o que tivemos que sufrir coa lei do litoral, e segundo, porque isto tuve ocasión de falalo co ministro, o que vostedes deixaron solo o día do traspaso do litoral, e me dixo que neste tema deberíamos chegar a un acordo. Agardo que sexa así. E, señorías, unha administración en un país de calidade ten que ter servicios de calidade. Unha economía sa e próspera é a clave para contar con servizos públicos eficientes. Temos que ter un estado de benestar que merezca, que sexa merecedor da marca Galicia Calidade, e todo isto se pode conseguir sin a necesidade de aumentar a presión fiscal, sin que a presión fiscal sexa cada vez maior. Todo o contrario, levamos anos demostrando que unha carga fiscal baixa e un estado de benestar forte son perfectamente compatibles. Isto hai gobernos que non o entenden. En Galicia entendémolo perfectamente. Levamos moitísimos anos baixando impostos, 121 veces dende o ano 2009. As bonificacións fiscais aprobadas en Galicia nestes anos permitiron aos galegos aforrar 300 millóns de euros. As deste ano, ahora que está facéndose a declaración da renta, 34 millóns de euros máis. En Galicia xa contamos cunha das fiscalidades máis beneficiosas para as rendas máis baixas. Os impostos máis baixos para comprar unha vivenda, tanto no rural como para os galegos de menos de 36 anos e para as familias numerosas e para as persoas con discapacidade. Temos os impostos máis baixos para a compra dun vehículo de segunda man. Temos bonificacións para estimular o mercado da vivenda, tanto personas novas que alquilen un piso como os propietarios que rehabiliten vivendas baleiras. Somos a única comunidade na que as familias con dous fillos están equiparadas ás numerosas a efectos do IRPF, o que permite aforrar, solo por esto 250 euros a cada familia, si son tres fillos 500 e outros 250 por cada fillo a maiores. E dende este ano contamos tamén con 300 euros por cada menor en acollida, xa dende o primeiro día. E, ademais, aquí o 99,9% das herdanzas de pais a fillos non tributan, como todos saben, e tampouco este ano as herdanzas entre parentes polos parentes colaterais polos primeiros 25.000 euros. E comprométeme a unha cousa. Galicia non vai subir impostos. Galicia sempre que poda, porque depende da situación económica, vai seguir baixándoos. Será outra expresión da Galicia calidade frente ao que estamos vendo que fan por aí. E señorías, sen dúbida hai que falar de vivenda, un dos problemas que máis preocupan en toda España e, por suposto, tamén en Galicia. É evidente que a situación é mala, a digo, en todas partes, tamén en Galicia, e non recoñecelo sería engañarnos a nós mesmos. Non é normal que tanta xente teña que esperar tantísimo tempo para poder emanciparse porque non ten unha vivenda. Non é normal que haya que dedicar unha parte importantísima do salario a pagar a mensualidade dun alugueiro. Todo isto non é normal, todo isto hai que intentar darlle solución, hai que darlle. A vivenda é absolutamente imprescindible e ten que estar entre as prioridades de calquera goberno. Por suposto, entre as prioridades do goberno da Xunta de Galicia. Vou dicir unha cousa, convén acertar no diagnóstico. É moi fácil falar alegremente das causas, das solucións, pero aquí hai que acertar. E, por lo tanto, hai que pensar. E creo que é reduccionista e desacertado culpar da situación única ou moi principalmente pois a cobiza de todos os caseiros, o auxe das vivendas turísticas, por suposto que aí haberá que actuar tamén. Pero dar esa explicación e non facer nada máis, eso dende logo o Goberno da Xunta de Galicia non o vai facer. O que temos que facer é intentar solucionalo. Non solucionalo con medidas que non están funcionando. As medidas de control de precios, zonas tensionadas, por suposto que a Xunta de Galicia, si se piden, as tramitará e as declarará si se cumpren as condicións. Se están as solicitudes ben feitas, por suposto que sí, e intentaremos ser o máis áxiles posibles para poder facelo. Pero a experiencia me remito. En Barcelona xa funcionan. En Barcelona reduciuse os contratos de alugueiro un 18%. Nos Países Baixos, que foi onde empezou toda esta tendencia, un 38% menos de contratos de alugueiro. Por eso a Xunta de Galicia di, alá os que queiran creer nesta figura e non queiran facer nada máis, nós imos intentar ser eficaces e responsables. E pensar. Que a solución no pasa por persistir en medidas que fracasaron. A nosa resposta ten que ser outra. Incrementar o número de vivendas dispoñibles e, por suposto, para iso o máis eficaz é construílas ou poñer as condicións para que se poidan construír. É coñecido xa a nosa aposta que imos cumprindo paso a paso en cada Consello da Xunta de Galicia de duplicar o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000 nestes 4 anos. Xa temos 2.000 en marcha. Este impulso histórico é posible gracias a, primeiro, unha coordinación administrativa, a unha vontade política e tamén en disposición de fondos. Triplicamos os orzamentos de vivenda neste ano 2025. Pero non é a única medida, hai máis. Estamos a facilitar solo tamén para, confiando na colaboración público-privada, para que se construían 20.000 vivendas protexidas e 5.000 libres a través da nova figura, valiente figura, meditada figura, dos PIA residenciais, que van a axilizar moitas cousas evitando todas as trabas urbanísticas que ata agora existían. Tamén estamos dando avais para que os mozos compren vivendas no mercado ou calquera persoa que adquira vivenda protexida non teña por que poñer a entrada. O bono Emancípate, de enorme éxito, máis de 3.000 solicitudes ata o día de hoxe para pagar os primeiros gastos derivados de mudarse, moitas veces, casi sempre, a unha primeira vivenda propia. Máis facilidades para a conversión dos locais comerciais en vivendas, sin ter que modificar o PXOM, sin trámites urbanísticos moi engorrosos que antes obstaculizaban todo esto. Menos impostos para comprar estes baixos, para comprar e rehabilitar inmobles destinados ao alugueiro reducir a mitade os prazos de tramitación do novo solo residencial para vivendas protexidas, dar un prazo excepcional de 3 anos para recuperar os edificios inacabados que a crisis deixou en tantos concellos galegos que podemos ver eses esqueletos, sempre e cando se adiquen, e sexa viable urbanísticamente, a vivenda protexida. Crear unha sociedade de vivenda pública de Galicia. Dito e feito, en Galicia xa está funcionando, xa está promovendo vivendas agora mesmo que serán unha realidade en pouco tempo. Temos esa mesma promesa dende o Goberno central que a día de hoxe sigue sendo, xa van moitos meses, simplemente unha promesa. Elevamos os límites de renda para que máis persoas poidan acceder a unha vivenda pública ou protexida. Declaramos protexidas permanentemente as vivendas que teñen esa protección de inicio. E, señorías, imos seguir construindo unha Galicia que sexa fogar para todos, independentemente, da súa idade ou nivel de ingresos, axudando os de menos ingresos para que isto poida ser unha realidade. E por iso seguiremos tomando medidas para que cada vez haxa máis vivendas dispoñibles. E hoxe lles anuncio que lanzaremos de xeito inmediato un novo programa de axudas para rehabilitar, renovar e asegurar inmobles baleiros que vayan sair ao mercado de alugueiro. Animar os propietarios, darlles seguridade, deixar de amenazalos e deixar de culpabilizalos. Ese é o camiño e non o contrario. Ese é o camiño. Estes contratos terán unhas condicións, deberán ser dun mínimo de 5 anos, as axudas terán de media 12.000 euros e poderán ser aínda superiores cando os alugueiros sexan a xente moza ou a familias con fillos pequenos. E falando de familias, coñecemos como é a distribución demográfica en Galicia. Un de cada 4 galegos ten máis de 65 anos e a previsión é que no ano 2050 sexan un de cada 3. O número de fillos por muller se mantén practicamente inviable no último cuarto de século, pero é certo que pasaron de nacer en Galicia 18.000 galegos o ano a apenas 14.000. Isto é unha realidade e, polo tanto, unha realidade que hai que afrontar. Ningún goberno pode obligarlle, faltaría máis, a ninguén a ter fillos. Ora, eso sí, todos os gobernos estamos obligados a brindar o máximo apoio a todas as persoas que toman esta importantísima decisión, que vai cambiar, por suposto, as súas vidas para ben, pero tamén vai cambiar para ben o porvir de todo o país. É un orgullo que en Galicia sexamos pioneiros e referentes a nivel nacional e incluso europeo en algunhas medidas de apoio á familia. A primeira lei de impulso demográfico, a tarxeta Benvida, xa se beneficiaron 111.000 familias, a oferta máis amplia de España en reproducción asistida dentro da sanidade pública, a protección da saúde infantil, máis que en ningún outro lugar del mundo, pioneiros a nivel mundial no calendario de vacinación infantil e no cribado neonatal. Pero non hai que conformarse con todo isto e, polo tanto, hai que seguir facendo esforzos. E anuncio que no vindeiro curso imos poñer en marcha un proxecto piloto para administrar nos colexios a vacina intranasal da gripe e ampliar dos 5 aos 11 anos o teito de idade para inmunizarse mediante esta vacuna. Evitar un pinchazo que nunca é agradable e que probablemente servirá para elevar os grados de inmunización dos nosos rapaces e rapazas. E, señorías, unha Galicia calidade ten que ser unha Galicia en igualdade. E, polo tanto, todas as nenas en Galicia deben ter a certeza e a seguridade de que poderán ser o que elas desexen, exactamente e nada máis e nada menos. Sen tópicos, sen rancios estigmas, sen teitos de cristal. E digo Galicia calidade e Galicia igualdade tamén. E esa igualdade hai que forzala con esforzos dende a Xunta de Galicia. Esforzos que se esforzan desde a escola. Acabamos de poñer en marcha un programa innovador nos institutos que se basea en testemuñas directas de víctimas de violencia machista que explican a súa experiencia directamente e a cara aos alumnos. Igualdade que se forza con iniciativas reais. Programa Emega para axudar ás mulleres emprendedoras, liñas de axudas en sectores masculinizados para que poida haber máis mulleres. Igualdade que se forza destinando máis fondos que nunca en materia de igualdade, moitos máis que na época do bipartito. Por suposto, temos que desterrar, porque eso tamén é igualdade, a violencia machista. Non só as súas manifestacións máis dolorosas, máis horribles, cando morre unha muller, un asesinato neste ano Josefa Fariña, senón tamén simplemente os atisbos, as mostras, o que ás veces é o principio de algo moito peor. Ningunha muller debe vivir con medo, resida onde resida. En Galicia dispoñemos xa de 84 centros de información á muller. Sirven a 200 concellos e atenden a máis de 16.000 galegas cada ano. Pero é certo que todavía hai unha terceira parte de concellos que non dispoñen deste servicio e, polo tanto, anuncio que a Xunta de Galicia porá en marcha 4 centros de información á muller móviles, un por provincia. Para qué? Para percorrer os concellos rurais, identificar posibles casos de violencia machista e axudar ás víctimas. E estes centros móviles acudirán tamén aos centros de ensino, especialmente aos 7 campus universitarios galegos, para informar e asesorar. Asesorar e mellorar a educación, señorías. E educación é a chave que abre as portas do futuro e por iso estamos tan orgullosos do sistema en Galicia. Fómolo construindo paseniño, pero cun obxectivo claro durante todos estos anos. E á vista están os datos. Galicia é a terceira comunidade con máis profesores por alumno e temos en marcha medidas para ir mellorando aínda máis estas ratios. Somos a comunidade coa estabilidade máis alta entre os docentes, coa máis baixa taxa de interinidade. O 93% dos concellos galegos teñen un colexio de infantil e primaria, frente ao 55%, 93 frente ao 55 da media nacional. E contamos coa rede de transporte escolar máis extensa de España para darlles servicio. Dispoñemos tamén dun plan de arquitectura pedagóxica que supuso, vai supoñer, o investimento de máis de 500 millóns de euros na construción ou renovación, grandes renovacións de moitos centros escolares. A nosa educación é referente de inclusión. Isto tennos que facer sentir especialmente orgullosos. 91% dos alumnos con necesidades especiais están matriculados nun centro ordinario e despois existen excelentes centros de educación especial cando se precisa dunha atención máis singular. Formación profesional está a medrar a un ritmo sen precedentes e isto é fundamental en moitísimos aspectos. Hai o dobre de alumnos que no ano 2009 e o triplo de empregabilidade. En formación profesional dual, prácticamente empregabilidade total. Nos conformamos? No, hai que seguir avanzando. Estamos implantando programas para orientar aos alumnos que poidan estar tentados, ou xa o fixeron, de abandono escolar e iniciativas para ligar aínda máis estreitamente as ensinanzas da FP coas necesidades do mercado laboral. Esta é a clave e o que explica este enorme auxe, se dobrou, como xa digo, a factura na FP nos últimos anos. E, por suposto, hai que seguir apostando por unha educación gratuita, como estamos facendo, pioneiros. Non hai ningún outro sitio en España, ningunha comunidade autónoma, na que se poida entrar dende o principio casi gateando nunha gardería e sexa gratuita para as familias, para os pais e nais, e se poida salir cun título de formación profesional ou universitario, o que cada un quera, si un se esforza, debaixo do brazo, sin ter que abonar un solo euro. A universidade, señorías, en Galicia é gratuita. Outros o prometeron. Outros o anunciaron e, por suposto, xa se lles esqueceu. Era unha dos compromisos do debate de investidura do presidente Sánchez, polo que todavía estamos esperando a que se digne falar algunha vez máis daquel anuncio que fixo. En Galicia o anunciamos hai un ano e en Galicia xa funciona. Galicia cumpre dito e feito. E creo que isto hai que poñelo en valor. E estou orgulloso de que esta aposta dé os seus froitos. O abandono escolar caeu a menos da metade en 15 anos en Galicia. Creo que isto é un dato moi importante. O informe PISA nos sitúa por riba da media dos países desenvolvidos en todos os ámbitos e destacamos especialmente en ciencia, logo falarei dela, e en pensamento creativo. Queremos que Galicia siga brillando tamén en educación. Un sistema educativo que sirva para o que ten que servir, que é para formar as persoas e reducir as desigualdades, e que todos os nenos e nenas, independentemente da contorna na que nacesen, teñan as mesmas oportunidades. Contamos xa cun modelo de adquisición de libros de texto e material escolar xusto, dos máis xustos que existen, dos máis equitativos. Un sistema que está adaptado a distintas realidades dentro das aulas e baseado na renda e, polo tanto, que apoia a quen máis o precisa. Pois ben, queremos seguir avanzando, reforzar esta concepción, estendendo este modelo a máis persoas das clases medias que actualmente non están a recibir ningunha axuda neste eido. Por tanto, anuncio que Galicia vai implantar, xa para a vindeira declaración da renda, unha nova desgravación por compra de libros e por compra de material escolar. Para que? Para que os fogares de entre 10.000 e 30.000 euros de renda anual per cápita poidan descontar ata o 15% do gasto e ata un máximo de 105 euros por alumno. 105 euros por alumno. E, por suposto, seguiremos pola senda ao plurilingüismo, que é unha riqueza. A Comunidade Autónoma de Galicia sae de todas as de España a que ten mellor nivel de inglés nos seus alumnos. Hai que seguir avanzando. Este é un camiño importantísimo. Hai que seguir dando unha educación digital razoable e proporcionada. Non hai que delegar, por suposto, nas pantallas dos ordenadores a formación dos máis pequenos, pero tampouco podemos obviar, facelo sería demagóxico e irresponsable, que vivimos nun mundo digital, cada vez máis digital, e, polo tanto, os nenos e nenas deben coñecer as oportunidades e tamén os riscos que ofrece toda a tecnoloxía. E, polo tanto, a primeira lei de educación digital de Europa será unha oportunidade para todo elo. Garantiremos unha educación, falaba do plurilingüismo, por suposto, que impulse o galego, tendo en conta os cambios sociais. Volverei máis adiante sobre esa cuestión, pero non quería deixar de mencionala no apartado da educación. E seguiremos avanzando pola ruta, por suposto, dunha educación respetuosa con todos os pequenos e que o acoso escolar esté totalmente desterrado. Este mesmo ano, Galicia vai crear unha rede de centros contra o acoso escolar para seguir construindo, dispoñendo, tendo, mantendo, fomentando, presumindo de colexios e institutos libres deste tipo de conductas, que non reflicten en absoluto nin o que somos nin o que queremos ser, e cando se produzan hai que erradicalas de xeito absolutamente radical. Radical. E como os nosos cativos convértense en persoas mellores no sistema educativo, teñen que complementar todo isto coa súa educación no tempo de lecer no na parte que lle corresponde, por suposto, aquí hai unha parte moi importante responsable do seu entorno, das súas familias, das súas persoas máis cercanas, pero nós tamén temos que facer a nosa parte. E, polo tanto, a semana que vén xa vai abrirse o prazo de inscripción para a campaña de verán 2025, que bate un ano máis o récord de prazas. 11.600 prazas disponibles para a nosa xente moza en campamentos, en campos de voluntariado, en todo tipo de formatos, para satisfacer todo tipo de gustos e inquedanzas. Señorías, paso ao apartado da sanidade. Non hai mellor investimento que o investimento en saúde. Témolo clarísimo. Por iso este ano, e xa van varios anos seguidos, volvemos a marcar un récord en canto á cifra de investimento en sanidade pública dos orzamentos da Xunta de Galicia. Hai moitos exemplos que podrían desglosar todo isto. 160 millóns de euros nos últimos anos invertidos en construír e mellorar máis de 130 centros de atención primaria. Desde o ano 2009 inauguramos xa dous grandes hospitais e impulsamos a renovación en profundidade de todos os demais. O último, o que está en construcción ahora mesmo en Coruña, máis outros que todavía están en construcción. Avanzamos cara a un novo modelo de atención primaria cos centros integrados de saúde. Xa funcionan en Lugo e Lalín e pronto abrirán as súas portas en Vigo e estamos impulsando outro en Ourense. Apostamos pola innovación sanitaria e polos investimentos en alta tecnoloxía. Os hospitais contan con 10 equipos de cirurxía robótica, xa fixeron máis de 5.000 intervencións. Estamos impulsando a unidade de fabricación de terapias avanzadas contra o cancro e estamos construindo o centro de protonterapia aquí en Santiago de Compostela, que será referente no norte de España, e volvo aquí a decir, frente a algunhas críticas absolutamente inentendibles, absolutamente inxustas, volvo a poñer en valor a axuda, a cooperación e a man tendida da Fundación Amancio Ortega en todos estes temas, e quero dicilo aquí públicamente, recoñecelo e pedir un aplauso para o labor que están facendo. Bueno, lamento moitísimo que para os grupos de oposición este esforzo non merezca ningún aplauso. Eu teño claro que frente ao esforzo enorme que estamos facendo dende a Xunta de Galicia, as colaboracións fundamentais sempre van ser benvidas. O teñen claro tamén en comunidades que goberna o Partido Socialista, pero como sempre o Partido Socialista aquí é absolutamente diferente. Lamento que sexa así e que vexamos unha proba máis. Hai cousas que non dependen de nós. Decía que hai moitas cousas que nós podemos facer e outras que non dependen de nós. O Goberno central parece ser que é o único que a día de hoxe, como non ten esa responsabilidade, non se decata de que a sanidade en toda España ten un problema de recambio xeracional. E o estamos dicindo todas as comunidades autónomas, todas, as gobernadas por todos os partidos políticos, especialmente en determinadas especialidades. Alá eles, si lles costa tanto recoñecer algo que está na súa man solucionar, non respecto ao coste que asumiríamos as comunidades autónomas, pero sí respecto ás decisións que hai que tomar. Malia iso, nós seguimos traballando e estamos facendo, o Sergas está facendo un traballo moi considerable, admirable, diría eu, para responder ao enorme reto que supón o envellecemento da poboación, por exemplo, a súa dispersión, o incremento da demanda, especialmente en atención primaria. Señorías, isto está dando os seus froitos. No ano 2024 reducíronse as esperas e aumentou a actividade asistencial en todas as áreas da sanidade, nas cirurxías, nas consultas e nas probas diagnósticas. En cirurxía, por primeira vez superamos as 200.000 operacións nun único ano, 30.000 máis das que se facían hai apenas 10 anos. En consultas co especialista, o tempo medio de espera baixou de 73 a 61 días. Ten que seguir baixando, por suposto, pero baixou, sen ningunha dúbida. 12 días menos dos que había hai un ano. Somos a segunda comunidade que menos agarda para unha consulta médica. E respecto ás probas diagnósticas, no ano pasado, 2024, creceu a actividade máis dun 4% e reduciuse en máis de 6 días o tempo medio de espera. Señorías, vouno dicir unha vez máis frente ás críticas desmesuradas, exaxeradas, que se califican por sí mesmas, frente á politización que moitos intentan no ámbito da sanidade, eu recoñezo, sempre o dixen, o teño clarísimo, e o primeiro que digo sempre, que hai cousas que mellorar, que claro que non todo está ben, que claro que non todo é perfecto. Pero tamén digo unha cousa, firmemente convencido. A sanidade do ano 2025 é mellor que a do ano 2024. E traballaremos, faremos todo o posible, así será, para que a do 2026 sexa mellor que a do ano 2025. E así cumpriremos co noso deber e estea á altura das necesidades e demandas das galegas e dos galegos. Seguiremos avanzando en sanidade preventiva cos cribados. Seguiremos avanzando en saúde mental. Duplicamos o número de profesionais especializados en saúde mental no Sergas. Investimos este ano 25, 28 millóns de euros en programas específicos de saúde mental e contrataremos 35 novos psicólogos clínicos durante o tempo que nos queda de legislatura para a sanidade pública galega. Avanzamos tamén na atención sanitaria a persoas maiores dependentes. Anúnciolles que nos vindeiros meses. Poñeremos en marcha un plan piloto e, se ten éxito, como xa agardamos, estenderémolo para atender a doentes con patoloxías crónicas complexas e avanzadas que están nunha residencia ou recibindo coidados dun familiar na casa. Farémolo dende un enfoque multidisciplinar, tanto sanitario como social, e estamos seguros que se verá a mellor. Empezaremos o plan piloto dun distrito sanitario e o estenderemos, si ten éxito, que agardo que sí, ao resto da área sanitaria xeográfica galega. Dependencia e discapacidade. Dependencia e discapacidade. Aquí as cifras, señorías, tamén hai moito que facer, por suposto, pero falan por si solas. Viviu unha rapidísima expansión dende o ano 2009 . Así tiña que ser. Pero hai que poñelo en mérito. Investimos catro veces máis en dependencia, en atención á dependencia, que no ano 2009. Atendemos cinco veces máis persoas dependentes e contamos co triplo de prazas públicas en residencias. 16.000 a día de hoxe, e ten que seguir medrando, por suposto. Tamén para os maiores que están nas súas casas, recordarán que no último debate de política xeral, ano 23, non hai 2 anos, anunciei a posta en marcha dun bono, chamámoslle de 5.000 euros, bono coidado, para as persoas que coidan a un familiar na casa. Dito e feito, hoxe en día o están recibindo 23.000 persoas en toda Galicia. Galicia aquí cumpre tamén. E frente a este logro, un recoñecemento. Xa o dixemos cando presentamos o plan de choque, chamámoslle, para as valoracións de dependencia. Hai moitas persoas maiores ou con discapacidade que esperan máis tempo, vou dicilo directamente, do tolerable para recibir a súa valoración. E o primeiro é pedir disculpas a esas familias que aínda siguen esperando. Iso ante todo. Pero ao mesmo tempo decir que non estamos de brazos cruzados. E creo que o saben, polo menos o saben esas máis de 32.000 persoas que xa veron como se resolvía nestes 3 primeiros meses o seu expediente que estaba pendente esperando hai moito tempo. Empezamos o 1 de xaneiro con ese plan de axilización e simplificación dos trámites. Xa digo, non chegou a 110 días, que os datos que teño xa logramos máis de 32.000 resolucións, que é un 70% máis que o ano pasado. Evidentemente, había que mellorar, o recoñecimos e o estamos facendo. E teño que dicilo, isto non é aínda a meta, temos que facelo aínda mellor, pero creo que é razoable e creo que é unha demostración de que cando hai un problema, algúns teorizan, algúns denuncian e fan demagoxia e outros a Xunta de Galicia actúa. E actuar tamén é seguir reforzando aínda máis o servizo de axuda no fogar en colaboración cos concellos. Estamos en plena negociación coa Federación Galega de Municipios e Provincias. Hai apenas 3 anos chegamos a un acordo para aumentar a cantidade e agora a previsión é volver a aumentala para que un servicio fundamental, imprescindible a día de hoxe, se poida seguir prestando. Somos conscientes agora mesmo de que é un problema grande para moitos concellos. Agora, volvo a dicilo, vai ser imposible, imposible directamente, poder chegar a unha solución sostible si o Goberno central non cumpre a súa parte. A débeda acumulada do que tiña que pagar por unha lei do Goberno central e que aínda non pagou xa supera os 2.500 millóns de euros. O ano pasado baixouse a aportación respecto do que tiñamos no ano 2023. Polo tanto, cando escoitamos a algún ministro por aí decir que xa cumpriron con Galicia de que nos queixamos, pois lle digo, ese é mentira, temos razóns de sobra para queixarnos. 2.500 millóns de razóns para queixarnos por ese tema. Pero como aparte de queixarse hai que traballar e cumplir, nós imos seguir traballando. E hoxe, señorías, anúnciolles que Galicia vai desenvolver ao longo desta legislatura un plan de construción de residencias, o plan máis ambicioso da historia de Galicia. Imos crear 24 centros con 1.800 novas prazas de atención aos maiores, en concellos de menos de 5.000 habitantes nesta legislatura. Nesta legislatura. Esto vai permitir traballando man a man co sector, incrementar preto dun 15% as prazas actuais, crear un milleiro de postos de traballo no sector sociosanitario e ampliar a cobertura residencial a moitas localidades, a moitos pequenos concellos que neste momento non contan cun centro e o demandan porque o necesitan. Isto é futuro, señorías. E o futuro necesita certezas. Neste camiño que fomos construindo ao longo da nosa historia, aínda quedan por coroar moitas metas, sin ningunha dúbida. Todos o sabemos. Conseguimos moito, aínda que a algúns lles coste recoñecelo. E hai que conseguir moitísimo máis. O noso país agocha enormes cantidades de talento en todos os aspectos, tamén nos seus investigadores. Investigadores que están traballando nas universidades, nos centros singulares, en centros públicos, privados, que están conseguindo día a día importantes logros, importantísimos. Ás veces sin o necesario recoñecemento, pasan desapercibidos, non se lles dá o valor que realmente teñen. Nós confiamos neles. Somos a comunidade que máis está a medrar o investimento en I+D+I. Estamos liderando a compra pública de innovación en toda España, cunha porcentaxe moi grande, máis da metade de todo o que se captou en España. Vimos de dotarnos dunha folla de ruta que presentamos hai pouco tempo no Consello da Xunta e despois ao sector, o Plan de Investigación e Innovación Horizonte 2027, cun investimento de máis de 1.300 millóns de euros, que se di pronto. E ademais, aparte de fomentar e reter o talento investigador en Galicia, queremos salir a captalo fora. Esa sociedade que acabamos de crear para captar o talento moitas veces galego que está traballando polo mundo e que quere volver, e outro que non é galego, pero non lle importaría, estaría desexando traballar en Galicia, hai que salir a buscalo. A investigación co ADN galego e, por tanto, esa fundación se poñerá a traballar, agardo que tamén coa colaboración do sector privado, para incrementar as posibilidades de éxito. E para enmarcar todos estes esforzos e dotarnos das mellores ferramentas en I+D+I no ecosistema galego que estamos construindo, anuncio que xa comenzamos a traballar neste ano nunha nova Lei de Ciencia e Innovación de Galicia, que estará á altura da legislación máis punteira de Europa neste ámbito, porque queremos ser punteiros neste ámbito. Non é coincidencia que poucas semanas despois de que este Parlamento aprobase a primeira lei de intelixencia artificial que se aproba nunha comunidade autónoma e en toda Europa por parte dunha rexión para garantir que o seu uso contribuya a unha administración máis útil e máis eficaz e a seguridade dos ciudadanos, non é casualidade que agora queramos dar este salto para ter certezas nun mundo dominado polas incertezas. Sería unha equivocación, señorías, pensar que os grandes avances que experimentou Galicia nas últimas décadas son irreversibles ou que non tiveron ningún custe. Nin son irreversibles, poden virar, especialmente algúns en calquer momento, e, por suposto, tiveron os seus custes. Polo tanto, asegúrolles que a Xunta non se vai permitir relaxacións nin distraccións, nin caemos nos cantos de serea que invitan a deixar pasar as oportunidades para, a través da indefinición, de non mollarse, de non molestarse, de non equivocarse, aproveiten outros. E eu os digo que coa confianza de esta xente, o apoio deste Parlamento, o espero tamén dos grupos de oposición en cuestións fundamentais, propóñolles que sigamos a pensar nunha Galicia en grande. E pensar Galicia en grande supón afondar en cohesión e vertebración. Ningún dos nosos 313 concellos ten que sentirse descolgado dos avances colectivos. E para iso hai que ter máis infraestructuras de transporte. En eixos como Santiago Estrada estamos traballando, Lugo Monforte estamos traballando, Tuia Guarda estamos traballando, Costa da Morte estamos traballando, Brión Noia estamos traballando ou Costa Norte estamos traballando. E outros moitos nos que traballaremos no futuro cando culminemos estas obras, 9 de cada 10 galegos estará a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións. E isto é un orgullo para todos. Temos que dotarnos de máis infraestructuras tecnolóxicas. O traballo en remoto supón oportunidades. Os nómadas digitais son unha oportunidade e temos que atraelos hacia Galicia, especialmente hacia os pequenos concellos que ofrecen especialmente a calidade de vida que están buscando. E por iso hai que seguir cos plans para que as zonas máis afastadas da xeografía galega conten tamén con cobertura de datos. Estamos ahora mesmo nun plan que vai beneficiar a 210 aldeas nas que viven máis de 5.200 persoas e nas que todos estes nómadas digitais, aparte dos seus habitantes que teñen todo o dereito do mundo, poden fixalo como lugar de residencia. E hai que apostar pola mobilidade sustentable. En Galicia xa os menores de 21 e os maiores de 65 non pagan o transporte, o autobús, o transporte público. Hai que seguir implantando melloras, hai que seguir avanzando e, por suposto, hai que seguir vertebrando a nosa terra. Nas competencias que temos, falei antes das grandes infraestructuras, aparte das tarefas de conservación que consumen moitos recursos, e aquí teño que pedir tamén ao Goberno central e vertebrar en materia de estradas, se entende, moito máis que en calquer outro aspecto, ese traballo hai que facelo. Hai moitísima marxen de mellora nas conexións ferroviarias de Ferrol e Lugo, tantas veces afastadas e ignoradas por este goberno especialmente, pero tamén polos anteriores, e hai que dicilo. Nos enlaces con Portugal non sería de recibo que se chegara dende o lado da fronteira portuguesa ao noso lado e que en Galicia, en España, seguíramos con todos estes estudios, todos estes proxectos, todas estas dilacións ás que o Goberno central nos ten tan acostumados. Galicia aí xógase moitísimo. As infraestructuras ferroviarias, as portuarias, as gasísticas, non podemos quedar illados. Galicia tuvo que buscarse a vida para non quedar illado, non ser unha illa enerxética en canto ao gas e futuramente o hidróxeno. E ese illamento, teño que dicilo, se nos condenaba dende o goberno central. Temos que pensar Galicia en grande, e pensar Galicia en grande supón protexer o medio ambiente. A nosa comunidade ten que seguir sendo líder en defensa da nosa biodiversidade e en loita contra o cambio climático. Todas esas empresas que están colaborando nesa alianza que hai coa Xunta de Galicia son unha boa mostra de que as cousas estanse facendo ben. Hai que cuidar o noso monte, unha enorme riqueza. Un monte ben xestionado e aproveitado e un monte protexido, un monte que non ten por que arder, e por iso seguiremos apostando pola economía forestal, que é o sustento de moitísimas familias, especialmente en determinadas zonas de Galicia. Seguiremos apostando polas agrupacións de propietarios ao noso monte e tomaremos en tempo e prazo unha decisión sobre a moratoria do eucalipto a que máis beneficie os intereses xerais de Galicia, escoitando a todos os afectados. E pensar Galicia en grande supón desfacerse das enferruxadas, hai que dicilo así, limitacións partidistas que poden impedir un gran pacto pola lingua. É máis, que buscan impedir un gran pacto pola lingua. Na sociedade galega hai un amplísimo consenso que debe ter o seu reflexo a nivel político. Non pode ser que os consensos da sociedade, cando chegan á política, salten polos aires por intereses partidarios, partidistas e electoralistas. Con esa finalidade, a Xunta tomou a iniciativa, mantén a súa man tendida, a sigue mantendo, a pesar dos evidentes signos, das evidentes mensaxes que estamos recibindo dos do non, dos de sempre, que non lles interesa. E se non lles interesa a nós, sí. Os retos da lingua son moitísimos. Hai que seducir a novos galegos para que adopten a nosa lingua, hai que penetrar máis en ámbitos da sociedade que aínda se lle resisten a nosa lingua, hai que reforzar as inmensas pontes, as imensas oportunidades que plantexa o mundo da lusofonía. Hai que facer moitísimas cousas. E ora, todo isto non se pode facer, ningún destes retos se solucionará utilizando a lingua galega como arma política, e quero dicilo aquí. E pensar Galicia en grande supón apostar pola nosa cultura, que é tan diversa como diversa é a nosa sociedade. Para cada gusto ten que existir, existe en Galicia esas industrias culturais pusantes que ofrecen un grupo de música, un produto audiovisual ou un libro elaborado aquí en Galicia e que está á altura de calquer creación literaria, cultural que se poida facer en calquera lugar do mundo. Non podo rematar esta intervención, hoxe que é o día de San Xurxo, San Jordi en Cataluña, para animarlles a que regalen todos ustedes, todos vostedes, os seus seres queridos, un libro de literatura galega. Creo que sería unha boa mostra deste compromiso. E señorías, pensar Galicia en grande tamén é promover o deporte, os enormes deportistas que temos en Galicia, tanto os de altísimo nivel, que provocan tantos momentos de orgullo, tantos momentos de satisfacción aquí en Galicia, como os centos de miles de rapaces, rapazas de todas as idades que fan deporte, que facemos deporte todos os días en Galicia. Unha sociedade saudable e chea de enerxía. Práctica deportiva de base. A Xunta investiu nos últimos tempos 14 millóns de euros en axudar tanto en instalacións propias como os concellos a que teñan en boas condicións as súas instalacións deportivas e o deporte de elite, no que a nosa terra, como decía, existen motivos de moito orgullo, máis de 1.500 deportistas deste nivel, de alto nivel, que terán no futuro, centro de alto rendemento en Pontevedra, o mellor dos campamentos base para todos eles. E pensar Galicia en grande é amar esta terra tal e como é, amala tal e como é, coas nosas particularidades, coas nosas diferencias, coa nosa historia que nos une moito máis que as diferencias, coas nosas ambicións individuais e colectivas, axudándonos mutuamente a levantarnos das caídas que as haberá, as houbo, as hai, as haberá, e tamén celebrando xuntos os acertos. Os grandes acertos son sempre colectivos e tamén son moitos. E pensar Galicia en grande é gobernar coa vista posta non en hoxe, non en mañán, que tamén, nin en pasado mañán, en moito máis, no próximo ano, nos próximos anos, incluso nas próximas décadas. Hai que ser ben consciente de que as decisións axeitadas, as que hai que tomar, non sempre se reciben no inmediato coa comprensión necesaria. O fácil é intentar facer o que dura 10 segundos, pero eso non é futuro e eso non é pensar nos que teñen que vir detrás de nós. Pensar Galicia en grande é afrontar o futuro cunha mestura moi galega, realismo e optimismo, propia dos pobos que prosperan. Hai que facelo en clave de sí, e sen deixarnos arrastrar polo que os de sempre e dende sempre se opoñen a todo, os do non por sistema. Eso non é pensar Galicia en grande. Pensar Galicia en grande, señorías, é confiar na nosa terra e na nosa xente. Nada máis e nada menos. Confiar no que somos e no que podemos chegar a ser. Creo que o mundo aínda non sabe ata que punto Galicia e calidade poden ser, son a mesma cousa. Eu lles pido que nos axuden a demostralo, todos xuntos e todas xuntas. Moitísimas gracias. Gracias, presidente. Suspendemos a sesión hasta as 16 horas. Boa tarde.